Boas, míster, como estás? Falar un pouco da semana tras a primeira derrota liguera, como ves a plantilla? Ben, boas tardes. Vexo ben, animados, sabemos que podía pasar a primeira derrota e non pasa nada, hai que levantarse e competir o mellor posible o domingo. Como van os lesionados Juanín e Caraván ca recuperación? Juanín vai bastante ben, empezou a trotar esta semana, bueno, a ver si xa dentro de pouco está para recuperar. Caraván pouco a pouco, pois agora xa pode caminar, un paso adiante. Estamos pendentes da resonancia a ver que ten. Por outra banda, xa meténdonos no encontro desta fin de semana, se visita o Viveiro ás 12 da mañán, como tendes enfocado este encontro? Bueno, sabemos que é unha salida moi complicada, o Estradense históricamente é un campo que non se lle dá nada ben, xogamos pola mañán, hai que sair temprano, vai facer moita chuvia para este fin de semana, campo de herba, estará blando, bueno, temos que competir, xa estamos mentalizados. O Viveiro vende unha racha negativa de 3 partidos sen gañar, me imagino que xogarán na casa dando todo, o partido complicadísimo. Como ves o encontro no aspecto anímico? A vexo, bueno, xa te contestei antes, o equipo está moi animado, somos conscientes de que é unha salida moi difícil, sábeno todos os xogadores, é unha salida que como non vayas mentalizado a ganar duelos, a ganar disputas, vai ser complicado, o campo vai estar pesado, bueno, un desplazamento complicado, eles empezaron moi ben, eran como unha sorpresa da Liga. A semana pasada, a verdade, escapóse o partido, tiñan ganado en Vigo e remontaron nos últimos minutos, queran resarcirse e queran ganarnos, está claro. O equipo ten unha racha increíble nos partidos de fora da casa, sendo un dos poucos equipos nas 6 principales categorías do fútbol nacional que están invictos como visitante. Por que crees que se dá ese motivo que os fora da casa se están dando mellor que nela? Bueno, igual é que incidimos bastante en pretemporada, sabíamos que na casa éramos equipo forte, históricamente o ano pasado, fai 2 anos, o Estradense ves os datos na casa é un dos mellores equipos da categoría e perdía moitas posiciones fora de casa. É unha cousa que traballamos moito, falar de que fora da casa non podemos ter esos resultados, a verdade, pois estamos xogando ben, é certo que pa maneira de xogar a veces estamos máis pausados, sabemos que damoslle máis calma ao xogo, ao fin e ao cabo, fora de casa os equipos nos teñen que atacar máis e sempre se crean máis ocasións. Moitas gracias. A vos.